Coa lectura do pregón na capela da Atalaya a cargo este ano do cura párroco de Noia, José Ortoño, dábase inicio á programación de Semana Santa en Porto do Son, deseñada como é habitual pola Confraría da Paixón do Noso Señor, en colaboración co Concello. Os actos religiosos darán comezo o venres 11, coa misa solemne ás 8 da tarde na igrexa parroquial, na honra a Virxe das Dores, en memoria dos confrades falecidos, aínda que este ano non sairá procesión. A primeira celebración comeza o venres día 11 da Virxe das Dores. Celebraremos a misa solemne na súa honra en memoria dos cofrades fallecidos, pero 18 anos despois de que esta cofradía recuperase esa procesión, este ano non é posible por non reunir os hombros suficientes, polo tanto sentimos que non poda sair, quedando suprimida esta procesión este ano. Seguiránlle o domingo 13 a bendición de Ramos ás 11 da mañá na Praza de España, o martes santo o día 15 co tradicional Vía Crucis ás 10 da noite dende a capela da Atalaya e as xornadas do xoves e do venres santo. As actividades religiosas da Semana Santa sonense terán o seu broche final o domingo de Resurrección, o día 20, coa procesión de Xesús o Glorioso e o encontro de resurrección dende a Atalaya ata a igrexa parroquial, onde se oficiará a misa. Dende o Concello, que colabora coa Confraría da Paixón do Noso Señor na organización dos actos, destacaron o traballo da entidade, que co seu esforzo e devoción fan posible poder manter viva a chama da Semana Santa sonense. A Semana Santa en Porto do Son é moito máis que un conxunto de actos litúrxicos e de procesións. É parte da nosa vila, do noso pobo e da nosa identidade. É o recordo dos que nos precederon, daqueles que nos transmitiron esta herdanza e que hoxe temos responsabilidade de custodiar e de transmitir. É un momento de reflexión, de encontro e de comunidade. Cando as procesións percorren as nosas rúas, deixamos unha pegada que perdura no tempo e que traspasa xeracións. E iso é posible gracias a todos e a todas vós, a quenes traballades incansablemente, a quen dedicades tempo e esforzo para que esta tradición non decaia, senón que siga medrando e fortalecéndose ano tras ano.